O Executivo rianxeiro segue a dar pasos na mellora de viais en distintas zonas do municipio que presentaban un mal estado de conservación. Estas obras están enmarcadas nun plan municipal de mantemento de estradas, moi ambicioso, ao que se destinan unha gran cantidade de fondos das arcas municipais. Temos en marcha, como os anos anteriores, o plan de mantemento de viais municipais para este ano, un ano, este 2026, no que neste sentido se fai un especial esforzo. Xa o intentamos, xa o ano pasado, o ano 25, este plan tiña unha envergadura moito maior que no ano 2024, veuse condicionado dunha maneira moi importante no tramo final do ano polas constantes chuvias que tuvemos neste inverno. Retomamos, por tanto, neste ano 2026 cousas que quedaron pendentes do ano 2025, mas tamén actuacións que tiñamos previstas para este ano. Con todo, estamos falando dun proxecto moi ambicioso que se está executando xa. Vimos de rematar melloras de accesos a núcleos na zona de Taragoña, estuvemos traballando na zona das Barreiras, na zona do Périto, estuvemos en Cartomil tamén traballando, estamos xa traballando tamén en Abuín, na parroquia de Leiro, preparando distintos viais para tamén mellorar o firme nas próximas semanas. Daí iremos a Vacarisa, daí pasaremos a Rial, de novo na parroquia de Leiro, e dándolle continuidade, como dixo, a este plan. Unha das últimas actuacións executadas desenvolveuse no acceso á igrexa e ao hórreo do Araño, dende a estrada C305. A actuación realizada é unha primeira fase doutro proxecto que se executará na zona, a través dun convenio de colaboración coa Xunta de Galicia, no entorno da igrexa e o hórreo do Araño, un dos atractivos turísticos do municipio. Unha primeira fase dun proxecto maior que incluirá tamén a mellora do entorno da igrexa, da zona de aparcadero, da zona do hórreo, para facilitar, como digo, o estacionamento de vehículos, para facilitar o tráfico tamén de visitantes que todos os anos recibe o hórreo, adecualo para tamén un mellor aparcamento de autobuses, etcétera, e tamén prever distintas zonas para trasladar ao que é a historia do hórreo, poder contemplalo dunha mellor maneira.